Un dos entroidos máis madrugadores foi o da Pobra do Caramiñal. Ás 5:30 o desfile iniciábase na Covecha para percorrer posteriormente as diferentes rúas do casco urbano, ata chegar ás inmediacións do Colexio Fernández Varela, onde se realizou o concurso de disfraces e carrozas, co reparto duns 5.000 euros en premios. En Boiro, o epicentro da xornada vivíase na Praza do Concello. Alí tiña lugar tamén o tradicional concurso, seguido por un numeroso público que ateigou a praza, para ver os inxeniosos disfraces cheos de colorido. Outra das vilas nas que se viviu con gran fervor este martes de Entroido foi Ribeira, ademais festivo local. O Festival de Murgas e Comparsas na Carpa instalada no Malecón foi o evento máis destacado da xornada. Con anterioridade tiña lugar tamén o desfile que partiu das inmediacións do Bello Auditorio, no que as agrupacións participantes percorreron o centro de Ribeira nun animado pasarrúas amenizado por distintas charangas.